tardes, amigos e amigas. Hoxe, con esta música infantil, con esta música de conto interpretada por Rosa León, imos a dar comenzo á presentación do libro Os Sapoconcho Colorines, que temos o prazer de que se presenta aquí neste espacio e temos connosco a súa autora, para a que pediría un fortísimo aplauso. Se van a sentar con ela nesta mesa o editor do libro, don Miguel Martínez Coello, e don Abelino Jácome, que creo que é o impresor neste caso deste traballo. A maquetación tamén a fixeches e unha parte máis ben Miguel. Bueno, pois eles nos van a contar fundamentalmente este libro. E este libro hoxe é un día moi especial porque vos quero dar as gracias a todos, pero de maneira moi especial aqueles para os que creo que a autora escribiu este libro. Entón, lle vou a pedir se son tan amables de acercarse aquí. Ven. Ese nene, todos os niños que veñan para aquí, que non queren vir. Bueno, pois, para vos, teño que contar unha cousa. Para vos, esta escritora, que se chama Maite, fixo uns contos moi bonitos que se chaman Os Sapoconcho Colorines. De acordo? Vamos a escoitala. E despois de ler o libro, vale? Moitas gracias. Señores e señoras, Maite Vázquez, Miguel Martínez Coello e Abelino Jácome presentan Os Sapoconcho Colorines. Bueno, boas tardes a todos. Presentámosvos o Sapoconcho. Bueno, preséntase só, o sea, tedes seguinte unha réplica, pero a mí gustaríame, sobre todo, pois, centrar a atención en dúas cousas. Unha, na alma da artista, eu conocina hai pouco tempo, precisamente na presentación de outro libro, e me chamou moitísima atención que, bueno, sabedes que Sorenciña é prácticamente unha nena, pero no espírito é totalmente unha nena. É unha rapaciña, é un pobo, que lle gusta contar estas historias. Lle gusta contar historias donde a xente se responsabiliza dos montes, donde os nenos se interactúan ca naturaleza e donde hai un mundo cheo de fantasía, de imaginación, de cousas bonitas que nos transportan a todos a ese mundo, a ese rincón de neno que nunca deberíamos haber abandonado, ¿no? Bueno, non quero destripar o libro porque senón despois igual non mercades, eu quero que merquedes, pero decirmos eso sí, que Maite, ademais de ser unha excelente escritora, é unha pintora excepcional e que é unha persona reconocida non por nós, sino reconocida en todo Galicia e en todo o mundo, ¿no? E bueno, era verdadeiramente a protagonista. Eu solo, pois, tuve a sorte de poder traballar sobre este libro, de verlo desde o principio, de ver as primeiras imaxes, e nese aspecto son un privilexiado polo que teño que darlle as gracias, ¿no? Pasovos con Miguel, que Miguel realmente pois é o editor e é o que é a alma mater deste libro, e aquel me queira pasar a mí o micrófono, vale? Deixo a con Miguel Ángel Martínez Coello. Bueno, a cousa non é difícil, porque xa se ve aí o Sapoconchiño que levou o seu tempo. Como vedes, é un sapoconcho moi original. O sapoconcho, para que nos vayamos un poquinho coñecendo, o sapoconcho é unha tartaruga nosa.
de Galicia. O sea, non é desas que venen de por aí do trópico, sabendo que non, sempre estuvo connosco. É un bichiño moi bonito, moi bonito. E Maite quiso facelo máis bonito todavía, dándole máis colores. Este sapo concho simboliza o que nós debemos loitar por a natureza, por procurar que non se prenda lume nos bosques, procurar que as semillas, cando comemos algo, as enterremos para que volvan a salir os froitos, para que a erva sempre este verde. Esas pequenas cousas que pouco a pouco temos que ir facendo entre todos, e sobre todo os nenos. Os nenos son os que teñen que saber o que os maiores non fixemos ben, para que eles non o fagan así. E coidar todos os bichiños. Por exemplo, o tema do sapo concho hai que ter cuidadiño, porque o sapo concho non é un xoguete. O sapo concho pode vivir máis de 100 anos. Xa o dice no libriño, que se fai unha semblanza do que é este bicho. Claro, o sapo concho o que ten é que estar na natureza, ten que estar xogando, ten que estar polos prados, un pouco alegrándonos a vida, non? Entón, aquí Maite, que é unha nena, como dixo aí Avelino, de que non o parezca, que parezca unha nena un pouco máis maior, sigue sendo unha nena. Estes días, pois, que é o comienzo da andadura que vai a ter o sapo concho por Galicia, por moitos lugares, vaise presentar oficialmente o 1 de xulio no Corte Inglés, en exclusiva. Va haber unha serie de talleres por toda Galicia, que ora en esta vez non pudemos facelo porque non contábamos con medios. O que pretendemos é que todos os nenos que veñan podan facer un sapo concho. Pero como se fai un sapo concho? Un sapo concho non é comprar unha cousa na tienda, nin é con cousas que están, non. Hai que ir ás cousas que temos na casa. Un cartón, un periódico, un xornal vello, con esas cousas, un botós, un cacho de tela, facer o noso sapo concho. Iso é o principal que se persigue con esta presentación e con este libriño que conta a historia, que a historia vos a deixar a ela, de como este sapo concho simboliza toda esa loita por o que vos dixen, por preservar e coidar a natureza. Como vedes, a mí gustame moito, levou moito traballo, pero todo eso que se leve encima é pouco, pensando o que alegría que pode dar ver esta cousa tan bonita e que nós tamén podemos facer o sapo concho que todos levamos dentro. Moitas gracias. Paso vos a continuar. A ver, eu escribí este conto para os nenos, para que sepan que hai cousas moi bonitas no bosque, que hai que guardar, que hai que conservar, e sobre todo os árboles, que é donde viven os animaliños, donde teñen a súa vida. Entonces, eu sei que aos nenos os gusta moito a fantasía, que os imaginedes xigantes, hadas, monstros, e todo isto que é unha realidade, que están queimando os árboles de Galicia, que nos están deixando sin nada, que o levedes no corazón, pero cando se xades maiores, de vos depende que Galicia sea o que ten que ser. Un sitio, un país
donde hai moitos tesouros no bosque, tesouros en todas partes, no mar, que os imaginedes as cousas bonitas que pasan no bosque, os animaliños que andan facendo as súas casiñas, e aquí os animales falan, e aparecen tamén xigantes das montañas, que as montañas de Galicia son moi antiguas, son moi redondas. Aí hai moita cousa, hai xigantes, hai meigas, hai cantidad de persoaxes que a vos gusta e que vos gusta soñar. Gusta vos soñar? Sí, verdad? A que vos gusta soñar? Eu cando falo cos meus netos dígolle moitas cousas. Dígolle que vou de viaxe nunha escoba cunha meiga por as noites. Dígolle que o Paco Donald entra por a miña ventana e fagolle moitos xogos, moitos contos. Eso gustavos, non? A fantasía. Bueno, pois isto é un conto de fantasías. Entonces, vadelo ler, a ver que vos parece, e que pensedes que hai que guardar o bosque, que hai que loitar por Galicia, que non nos queimen máis árboles, que os pobres están chorando de tristeza porque perden os seus compañeros. Entonces aquí aparece unha nena que a súa nai compralle unha tortuguiña de cores. É unha tortuguiña que non é real, é de metal e con uns cristaliños de colores. Esta nena, cando chega a casa, ponla encima da mesa de noite. Entonces, cando está dormindo, oye que a chaman. Ela dice, pero quen me chama? E era a tortuguiña de colores. Entonces, a tortuguiña de colores dille que ten unha nube moi amiga dela na que poden viaxar. Si quere viaxar, entonces ela acepta. Chama por a nube que ven á ventana, súbese á nube e van por o ceo mirando todo como é Galicia de verde, como era de verde, porque cando a nube se para encontran a terra negra e os árboles están chorando. Entonces decidiron volver subir á nube e ver como solucionaban o problema, e contaron cos animales do bosque, con Don Búho Sabio, que lle explicou o tema todo para acabar cos incendios, e por medio destos personaxes máxicos de un xigante, de unha meiga, de os animales do bosque, que foron aleccionados por Don Búho Sabio. Sabedes que o Búho Sabio sale moitas veces nos contos, non? Que é un búho con unhas gafas moi grandes. É un libro moi importante. Bueno, pois todo eso se resolveu con todos estes persoaxes. Entonces, Galicia, unha das cousas que aconsellou o búho foi que mandaran cartas a todos os nenos de Galicia para que guardaran as semillas das frutas que comían, para que se enterraran na terra e volveran a salir os árboles. Eso están facendo en América. As escolas están collendo todas as semillas dos frutos que comen, porque as Panaméricas queimaron a toda tamén. Entonces fan unhas bolas con barro, os nenos meten ali as semillas do que comen e tíranos ao bosque, tíranos ao monte. Entonces salen árboles novos. E que vos quero dicir? Que amedes a vosa terra, que Galicia, que os árboles están cheos de paxarinos, que os coellos teñen que andar por ali, que as mariposas teñen que libar nas flores, e que volva a ser Galicia verde, e que non nos queime máis o monte. Porque eu paso moitas horas sola, pintando, dibuixando, facendo escultura, facendo estas cousas. Entonces non estou moi acostumbrada a falar, casi non falo. Así que perdoadme
si non o fixe bien, porque non o podo hacer mellor. Eu penso que era un pouco de decir algo dela, que ahora mismo vamos que estar sen ela un mes, porque vai a Argentina, onde vai a presentar tamén este conto, e sobre todo, pois, facer unhas exposicións de entrada que se chama de Galicia a Caminito, que es, como dice la canción, ¿no? Caminito, pues siempre da. Pues no, Caminito es un barrio, una parte de Buenos Aires que se llama Caminito. Hizo unos trabajos muy interesantes que los van a disfrutar allá en Argentina, todos los descendientes de gallegos, llevar un poco Galicia, exportar a Galicia a esa gente que dio tanto por Galicia fuera, que muchas cosas de las que nosotros estamos disfrutando son gracias al apoyo que ellos, cuando se exiliaron o cuando fueron a esas tierras dejando aquí el corazón, que tenemos que de alguna forma estar agradecidos y llevarles también algo de lo que nosotros estamos haciendo. Y ella pues está queriendo llevar ese mensaje también a esa gente, y esperamos que esto sea el comienzo de esta nueva aventura para que los niños, como dije al principio, sean un poco el testigo de todo esto, de lo que no debemos hacer, de lo que hay que hacer y de lo que hay que guardar, que es nuestro tesoro, que es nuestra tierra. ¿Vale? Gracias, Maite. Gracias por venir. Cuando unha persoa é capaz de transmitir aos netos con esa sensibilidade dunha meia, dunha escoba, eses pensamentos, dificultade de comunicación ninguna. Se dixo que sobre os versos de Juan Ramón Jiménez, sobre as coplas á morte do seu pai, le decían que debían de estar escritas con letras de ouro. Cando alguén escribe para os nenos de Galicia, con ese sentimento, con ese cariño, con ese respeto a aquilo que máis nos identifica como galegos, como é a nosa vegetación, a nosa paisaxe, eses versos, esas letras deberían estar escritas con sangue que nos sae das venas a todos os galegos. Moitas gracias, Maite Vázquez. Creo que estamos nun momento onde non sei se admitides preguntas, pero eu son un sinvergüenza, non fixemos un plan, o mellor que agora está de modo facer as presentacións por plasma, pero non xa vamos a facer directamente. Maite, nos permite usted que le haga preguntas al público? Pues entonces vamos a abrir el debate y vamos a abrir las preguntas, así que isto é moi sinxelo, vos explico. Tens que coller o dedo, levantades a man, aqueles que lle queirades facer unha pregunta a Maite Vázquez sobre o libro, sobre o saco concho, ou sobre o que vos dé a gana, ou sobre as migas que lle conta aos seus netos. Con mellor é moi interesante o que nos pode decir. Así que abrimos esa línea de debate, por favor. Vale, o primeiro variante, alá vamos. ¿Cómo se llama a nena do libro? A nena do libro chamase... que hai varias nenas. Porque este libro é a primeira parte de 3 libros que se editaron en un. Entonces, chamase Claudia. Despois hai outros nenos que se van incorporando e chega a haber 5 nenos. Hai un neno que leva un paraguas mágico que os tapa cando chove na nube. A historia é moi bonita, a dos 3 contos. De momento é este. E esta é Claudia. Pero hai Claudia, Rebeca, Martín, Telmo e Elena. E todos van na nube. Pero vamos a ver.
a que empezou, a que lle propuso o viaxe na nube foi a tortuguiña de colores, a que lle comprou a nai de Claudia a Claudia. Entonces, cando a tortuguiña puso na mesa de noite, a tortuguiña chamou por Claudia e dixolle que tiña unha nube que era amiga, e fixeron o recorrido donde viron os árboles chorando porque se estaban queimando e se estaba estropeando todo. Pero despois aparecen máis menos amigos de Claudia que o suben á nube e recorren moitas aventuras. Aventuras moi bonitas con personaxes máxicos como son os xigantes, as meigas e os animaliños do bosque, que colaboran moito, porque no bosque hai un castiñeiro moi bello donde vive un burro que leva gafas e un libro. Entonces, ele enséñalle como se resolven os problemas. E dicelle aos nenos que enterren as semillas das frutas que comen. As mariposas que viven nas flores para que se volvan a reproducir, para que Galicia volva a ser o que era. Las preguntas... aquí, nos vamos a acercar aquí. Eu queria preguntar se é o primeiro libro que fai de literatura infantil e por que agora, se é o caso de que sea o primeiro libro, por que se decidiu por facer este tipo de obras neste momento? Eu fixe moito guiñola aquí en Ourense, en Concepción Arenal, en formación profesional en Maceda, e tiña que escribir os contos, crear os personaxes. E foi de aí de donde, ademais, a mí de nena eu leí moitos libros de hadas, de meigas, de moitos personaxes fantásticos. E iso quedoume sempre para entablar conversación cos nenos e relacionarme con eles, pois, por medio de todos, do guiñol, sobre todo. En Ourense tiñamos dous en Concepción Arenal. Un deles creámoslo nós, que era unha cabeza como unha cabeza humana que poñamos no alto. Mirábamos por dous buratos da tela do muñeco e subíamos as mãos para explicar. E puxemos en obra unha obra de Otero Pedrallo, un librino, non sei se usted o sabe, que ele publicou para os nenos do instituto onde traballaba. Hai moi poucos libros en Ourense, eu teño un, e esa obra representaba. E Xoti Lorenzo chorou cando a viu. Pero foi a partir de Guiñol, dos Guiñoles. Porque en Concepción Arenal teníamos dous, en Maceda houve outro, e os de Concepción Arenal viaxaban moito, porque iban a... Cando o colexio se trasladaba a algún centro escolar, levábamos o Guiñol. En Vigo actuaba, en Ourense, nas festas de Ourense, e en moitos sitios. Foi a partir do Guiñol. As preguntas... Vamos a ir por aquí. A mí lo que me tiene intrigado es por qué escogisteis esa Sapoconcha. ¿Qué significación tiene? Parece que en el contexto de de todos los cuentos y todo esto es muy importante el Sapoconcha. Pero ¿por qué el Sapoconcha? Porque mira, el Sapoconcho está desaparecido. Sabes que aquí en Galicia hay muy pocos. Entonces es también una labor para los niños el enseñarle que un animalito, como dice mi amigo, no es para jugar, es para cuidarlo. Y sobre todo este animalito que está desapareciendo, pues si algún día tienen la suerte de encontrar alguno, que lo amen y que no le hagan daño.
¿Alguien más? ¿Alguna pregunta más por ahí? Aquí, por aquí. É que eu non son de aquí, son de Narín, entonces gustaríame saber, que sepamos todos onde vai estar a venta o libro, na parte no Corte Inglés, obviamente, se en toda a librería de Galicia, se este é o primeiro libro de 3, dixo, unha serie de 3, se vai a editar os outros a continuación, en fin, un pouco de información do que de onde se pode adquirir esta obra, vale? Bueno, esta obra non vai ser unha obra que se poda topar en librerías, porque queremos de alguna forma que esta obra sea exclusiva, personalizada. Vamos a procurar facer moitos talleres, moitas presentacións, como no teu pequeno gran mundo do Ralneco Museo de Galicia, que eu tamén estou orgulloso de colaborar en unha cousa, donde se podan, en lugares como Oso, que se podan facer representacións, poder hacer talleres cos nenos, de alguna forma, aqueles sitios onde de alguna forma sensibilicen co tema. De todos os xeitos, tanto en Orixes Comunicacións, que é a principal comercializadora do libro, farase suficiente publicidade de que a persoa que quera un libriño se pode enviar ou podemos decir como pode mercado. De momento, onde se vai facer a maior imaxe de campaña vai ser no Corte Inglés. Iso quere dicir que, por unha parte, non é porque seamos elitistas ou queremos leválo a sitios onde a xente non pode todos, non? O Corte Inglés ten as súas líneas de traballo no que tamén se sensibiliza cos nenos. Igual é só para vender máis, pero o que sí é verdade é que se han volcado na difusión desta obra non só por vender o libro, sino por darse xeito a ese coñecemento que falaba antes, non? Entón, ali vaise a vender a 15 euros e nas representacións vaise vender a 10. Un poquinho máis que non saliu porque non se pretende facer negocio. Entón, tamén o que ten nas presentacións que Maite personaliza cada libro que vende. O sea, non é só mercado canto costa, toma, non, dice, como te chamas? E ponlle unha figuriña, falle unha cousa. O sea, fai humano o libro. É como estendese o seu cariño por os nenos, por os animaliños, todo eso, a xentiña que se sensibiliza con ela, non? E iso é verdadeiramente importante. Entonces, é dicir que a venta, de alguna forma, ela quere que pase un pouco por as súas mans, non? É unha cosa boa tamén agradecerse, non? Sí, porque ademais os talleres son importantes, porque os nenos gustaría de facer unha tortuga ou non? Claro que sí. Claro, a eles encanta. Con as cousas esas que hai en casa, que as mamás teñen trociños de telas, botos vellos, papel, que papel hai moito, e todo iso, e o pegamento de fariña, con agua, pois é fácil. Enseñándolle a facer cousinas, pode facer moitas cousas, un muñeco de miñón, un animaliño, neste caso saco poncho. E de paso, acordádevos de que hai que protexelo, porque os pouquiños que hai que protexelos. Boas tardes. En que parte de Galicia se poden atopar sacoponchos?
porque eu son dunha zona que son de a parte de Verín, un pobo que se chama Medeiros, por certo grande, e por aquela zona eu non recordo ver nunca sapoconchos. Estuve por varias zonas e non recordo velos. Onde se poden atopar en estilo, supoño que salvaxe, polo que usted está comentando? Isto vou decir eu porque fui o culpable de poñer a historia dos sapoconchos, a morfoloxía, o sábil, o hábitat, as características e todo iso desa especie. Ela foi a que fixo a fantasía do sapoconcho. Eu, pois, son o culpable, vou contestar se te parece. Bueno, entón, nas primeiras páxinas, fixen unha aproximación ao que é o sapoconcho. Entón, fala dele. Bueno, é un bicho que da familia das tortugas, pero é un sapoconcho, chamase así porque non sei que en Galicia chamamos así, da familia sempre se chamou por parecido a un sapo, unha cousa así tal, e que ten unha concha. Entonces puxeron así, ignoro a etimoloxía da palabra, pero bueno, máis ou menos. O importante é que bueno, é un bicho moi característico que pode vivir hasta 100 anos. É moi medicas, en canto oye algún ruido escapase, costalle moito tomar o sol, e come un pouco de todo, principalmente erviñas, orugas, un peixe pequeno, e se ten un poliño por ali, un pito por aí tamén, bota dentro, o sea que asco non nos fai. E despois, o máis importante é que é tan bonito que, claro, os nenos moitos piden os nenos, pero un sapoconcho, tal. Claro, o sapoconcho hai que cuidar moito. Os outros animales parece que non andan, pero fan moitos recorridos, están sempre de un lado para outro. Claro, a vida é moi longeva, son non bibliotequeira, e todo iso, pois, hai que gastar. Depois que nada, que con os 10 ovos, en abril hasta en junio así salen para fora os bichillos, bueno, o que me decías principalmente é que esta especie vese en ríos máis da conca do Arnoia, do Loña, algo Carballeira, o sea, por a parte do Avia tamén, vamos, por a parte de Verín tamén pudo haber algo, pero non che podo certificar porque non quise afondar en todos os sitios, non? Aquí concretamente, vamos a ver, en la zona de el Lolo y todo eso, esa parte, la parte bueno, la parte sur de Galicia. De hecho, de efecto, tenía que haber tamén algún exemplar por Támega, por Limia, posiblemente. Ahora, pensa que aquí falarse en 2015 de sentencia de só 25 exemplares. O sea que temos que sensibilizar o que están facendo os criadeiros para despois devolvelos ao medio natural. Bueno, estáse recuperando este bicho. Por que se pon de exemplo este bicho? Porque é un dos que está en máis peligro de extinción. Temos que, de alguma maneira, entre todos, sensibilizarnos de que, pues eso, que hai que cuidarle, que hai que loitar porque non desaparezca. Estamos medios de monos. Ahora,
o outro medio son o que a xente é a que hai que poner outro medio que é o máis importante, respetar estes vecinos, pois, procurar pois, que claro, tamén as barreras da ciencia, do progreso, pois, impediron que o desarrollo natural, pois, as subidas, os encoros, moitas cousas que foron negativas a máis das especies que non son autóctonas, que creo que outra tartaruga que non me acordo de como se chamaba, que era americana ou de fora, que foi un depredador dos apoconchos, o sea que moitas veces que ocorre que cando mercamos unha tartaruga que os apoconchos ven de fora, pois que casámonos dele e vai polo río, ali fai a súa familia e claro, entonces pois bueno, se leva ben con outros, con vecinos, pois son cousas, non? Pero é iso, eu penso que sí, que pode haber algún, pasa que temos que ir, cando pasemos por aí, mirar, vixiar. Decía un amigo meu que dice, ahora que me dices, ir por aí, por a morte de tal, sí que había algún de tal. Entonces, en vez de collelo e decir, pues, procurarse que teña de comer, que teña de tal, cuidado, nada máis. Me alegro que me fagas a pregunta. O sea, o problema son os depredadores, que son os que son os da especie, e o peor que o home. Eses son os peores. Unha pregunta máis. Pois, eu creo que temos que dar un fortísimo aplauso tanto a Melina como a Maite, como... Simplemente, decimos que o nome Maite Vázquez probablemente non o sabía. Nos para que Queixumes dos Pinos houve unha persoa que desgraciadamente non está entre nós, pero está no ceo, e que era unha gran admiradora da pintura de Maite Vázquez. Se chamaba, porque creo que se chamaba sempre, Doña Raquel Santamarina. Creo que sí, bueno, pois Raquel Santamarina, que nos a tiñamos como a nosa madriña da agrupación, nos fixo un agasallo. Ela era moi devota do San Antonio, e nós temos aquí, aí xusto a entrada dese despacho, unha obra de Maite Vázquez que nos regalou precisamente a Raquel Santamarina, e a temos nun sitio privilexiado, porque é o San Antonio feito por Doña Maite Vázquez. Así que é o importante que para nós e a honra que nos trae que hoxe poida estar aquí connosco facéndonos esta presentación. Esperemos que na segundo libro e no terceiro libro tamén o volvo a facer aquí. Pero vamos a pedir máis. Eu teño unha fama tremenda. Si vostede lle pregunta a calquera, este só lo sabe pedir, e agora vou lle pedir eu que nos faga aquí cando vostede queira, no momento que vostede queira este a súa casa. Usted nos dice, quero facer un taller de sapoconchos e intentamos buscar rapaces de debaixo da terra porque máis que o sapoconcho, o estar con usted escoitando esas cousas tan tenras e tan bonitas que conte con ese cariño, creo que é algo que o van a disfrutar moitísimos os nenos. Que se non veñen os nenos, veño eu. Usted por eso non se preocupe. ¿Le parece correcto? Sí, moitos talleres por ayuntamiento, por as escolas de magisterio. Houve alguna vez que foron tantos nenos ao Museo Municipal que tuvemos que chamar policías municipales para que nos axudaran, porque aquilo era... Pero salieron todos, que as cousas na mão. Entón era barra, era facer nacimientos. Ademais, participaban os avós, os pais e os nenos, era todos xuntos. Esta que saiba aquí na súa casa. Cando queira, facemos o que desexe. O que sí se aproba de editar, que será despois de que veña da Argentina, que será desde o día 13 de maio, a de aí en adiante, xa podes dicirte a fecha e programalo, que xa é a seguinte sorpresa. Vamos falando e vamos... Podemos marcar o sonido aquí.
Sí, vamos a ver, ahora vamos a hacer una cosa, si me permitides, vamos a poner a musiquinha esta de contos infantiles, aquelas persoas que queirades, vades pasando por aquí, os quitades unha foto con Maite, con Abelino, con si Maite me dá autorización, e aqueles que lle compredes o libro, pues vai a facer pues, unha asignatura e ese agasallo tan bonito para vos. Os parece correcto? Sí, dime, Abelino. Bueno, que sentirmente ademais hoxe poderlo adquirir a 10 euros, non? É dicir, sabedes que no Corte Inglés o precio vai ser de 15 oficial, pero se aquí, pois, porque a súa autora quera así, pois a 10 euros para todos aqueles que queirades levar ou os exemplares que queirades. Vale? Todos os que compredes máis de 20, vos invitamos a un chupito de licor café, vale? A los niños, pero para os nenos facemos un chupito de zumo de naranja, vamos, de naranja maravilloso. Mandamos a alguén ahora a facer rápido a comprar naranjas. Máis de 20, xa sabedes, chupito de zumo de naranja e chupito de licor café. Moitísimas gracias e ahora música maestro e podedes ir pasando por aquí. Moitísimas gracias.